se ha celebrado hoy la última jornada festiva del Entroido 2010. La ciudad se levantó perezosa después de una larga noche de fiesta. Por la mañana uno de los centros de atención fue el barrio de As Eiroas, donde se celebró la boda da Pita. El origen de esta fiesta se remonta a finales de la década de los 50. En aquel entonces se casaron dos viudos del barrio, Antonio Guimarey y Gumersinda Benavides, conocida como a Pita. Antonio Guimarey, aceptas a esta muller como esposa para amala, respetala na saúde e na enfermedade? E que carallo, canto conto, non calarán máis. Sí, acepto, vale. Ben. Pensao ben, home. Mira, que ainda estás a tempo de cambiar de moza. E ti, Gumersinda, aceptas a este home como esposo para amalo e respetalo na saúde e na enfermedade? Acepto. Gumersinda e Antonio, para o voso gran contento, remata aquí o casamento. Declaro vos matrimonio. Xa sodes home e muller. Ai, sí. E logo, antes que era. O que Deus uniu, que non o separe o home. Nin a muller. Quero dicir, nin o demo. Cumpliendo con la tradición, los novios tenían que pagar una fiesta para todos sus vecinos, pero se negaron y las gentes del lugar montaron un buen escándalo, protestando contra su tacañería con cacerolas y otros instrumentos. A partir de ese momento y hasta principios de los años 70 se celebró la fiesta da Pita. Esta tradición fue recuperada en el año 99 por la Asociación de Vecinos de As Eiroas y se incluye en el ciclo tradicional del Entroido ourensano. Por cierto, una curiosidad, en los últimos años las parejas que han representado a Antonio Guimarey y Gumersinda Benavides han terminado casándose de verdad al año siguiente.